todos estaremos de acordo que a medida que pasa a vida o que se dá cuenta un é que o que realmente importa é a amizade e as familias. O sea que moitas gracias por permitirnos estar aquí e vamos a pasar unha noite, creo que fermosa xuntos. Imos alá. As plantas nacen, no mes das flores nacín, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman rosa, mais do triste sorrir, con espiñas para todos, sen ninguna para ti. Es que te quixen ingrato, todo acabou para mí. Que eras ti para mí, todo a miña gloria, o meu vivir. De que pois te queixas, Mauro, de que pois te queixas ti, con ese teu peritolo que non sei que quer de mí. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, nin non teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, nin non teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Quixente tanto, meniña, tivenche tan grande amor, que para min eras lúa, branca aurora e claro sol, auga limpa e fresca fonte, rosado xardín de Dios, alentiño do meu peito, vida do meu corazón. Así che falei un día, caminiño de San Lois, todo oprimido de angustia, todo ardente de paixón, mentres que ti me escoitabas de penicando unha flor, porque non vise os teus ollos que reflexaban traición. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, nin non teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, nin non teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Benvidos! O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, e non teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, e non teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Todos! Nin ti máis
É decir que isto non estaba no protocolo, pero como estamos en familia, facémonos unha proposta, 1 minuto máis de música, pero tendemos que levantar a bailar esta muñeira, porque se non bailamos o cu, despois vaise vos facer pesado o acto, co cual vamos a bailar esta muñeiriña xuntos, imos alá, todos, Arriba! Aí! Estamos probando aquí o sonido. Ahora sí. Puxen a cejilla onde non era. Vos procurade que na vida se poñedes algo onde non é que sea a cejilla non outra cousa. Imos alá. Ahora sí, vamos. Moitísimas gracias e quedades aquí en familia, sí señor. Vémonos noutra, amigos. Ou na tele. Autoridades, comunidades, asociacións, veciños, veciñas, amigos e amigas que nos vedes dende a rede e que hoxe tamén sodes protagonistas. Moi boa noite e benvidos a esta primeira gala Provincia Comunitaria. Moi boa noite, Isi. Pois moi boa noite, que oye, que xente maravillosa, Xente boa, con paciencia, que somos moitos, e sodes maravillosos por estar aí, e estar apoiando estas cousas tan boas, que as parroquias e as aldeas e as cidades faise con xente como a vos, que o sepades, sempre. Xente daqui, da provincia de Pontevedra. Sí, señor. Antes de nada, teño que pedirvos un aplauso para Roi Casal e a súa banda que acaban de regalarnos Ninfa das Frescas Augas e Rosa. Moi grande. Que nos puxeron a bailar, todos en pé. Todos. E había unha señora que estaba aí sentada cos brazos. Dixo, non me levanto, pero eu vou por os brazos. Aí.
Ponme os brazos porque é un día de celebración. Hoxe estamos aquí para celebrar a primeira gala en prol do tecido asociativo, o que nos fai fortes a esta provincia extraordinaria na que vivimos, que é a forza da comunidade, dos nosos veciños, dos nosos amigos, dos nosos compañeiros, das nosas asociacións, das traídas de aguas, das comunidades de veciños, todo aquelo que fai traballo silencioso, pero fai que a nosa provincia avance. Hoxe estamos aquí para celebrar por e para vos. A Deputación de Pontevedra poron en marcha esta primeira gala da provincia para vos, por vos e para todo o traballo que se está a facer. Traballo moitas veces silencioso que non se ve, pero que hoxe a Deputación estará aquí para premiarvos. Así que este fortísimo aplauso vai por todos vos. Aí, aí. E iso, hoxe ademais estamos aquí para celebrar 3 plans que a Deputación de Pontevedra puxo en marcha. O plan Mais Aqua, o plan Nova Aqua e o plan Provincia Comunitaria. 3 plans pensando nos nosos veciños, pensando en facer máis forte aínda se colle a nosa provincia, porque está claro que unidos somos máis forte. Pero ai, se vivimos na provincia de Pontevedra e podemos ir damando os nosos veciños. Home. E a Deputación nos axuda, pois mellor que mellor. Eu non Aí, é. aí, que vean, que vean, que vean. Eu boto pedrada, que vean. E si ti sempre pensando nos cartos. As axudar veñen ben sempre, digo eu, non. Se non se fai nada. Hai que a xente voluntad e que vean algo, que vean. Que vean. Pois hoxe estamos aquí, sobre todo, para premiar todo ese traballo que se está a facer en todas e cada unha das asociacións desta gran provincia na que vivimos. Podemos dicir que a boca moi grande ben chea que vivimos na mellor provincia do mundo mundial. Eu non é? Sí, home. Viva a provincia de Que non digamos Pontevedra! nós que mentira, aí, aí. Bueno, Isi, non me estás preguntando de que van os plans? Eu quería saber, porque xencheu o Rocío tras todo moi estudiado, moi tal. Eu vou contigo que hoxe vou aprender moitas cousas. Non, xa vexo que ti estudiaste. Pero dixen, Ah. eu dixenche, ti meta parte seria que eu meta parte cómica, ou intento polo menos, claro. Para que non cotelee ninguén, que o pasemos ben. Porque claro, somos tantos e cuidado, A gente sempre pode quedar un pouco, como decía antes. Pero explícanos ti e eu fago. Sí, é así. Pois é sabes así. que che digo? E non copio no examen. Se me explicas, non copio. Non, xa, pois sabes que che digo? Dime. Que non vou explicar. Vamos a ver un vídeo. un Que vos vídeo, parece? ojo, un Si vídeo. arrancamos con un vídeo. Pois veña, dentro Un vídeo. Vamos vídeo. a ver esos 3 plans que hoxe vimos aquí a celebrar. Dentro vídeo. Tres grandes plans que puxo en marcha a Deputación de Pontevedra: máis agua para mellorar a eficiencia das nosas traídas, máis nova agua para legalizalas e o plan Provincia Comunitaria para fortalecer esos lazos que nos unen como parroquia. Ti tes parroquia? Eu tiña a miña parroquia de Arca, que teño xente por aquí que traballa moito nela, Sí, señor, sí, señor. Cuidado, onde está a xente de Meaño e do Salnés? A ver, Aí levanta de tamén. mai a man, que se vexe que tamén hai Aí, xente aí, do Salnés. home. Que E os pensabas? de Arca foron para arriba, non foron para arriba os de Arca. Ali andan, mira ali detrás. A xente está repartida. Bueno, e eu creo que isto xa podemos abrir de forma oficial, Eu creo que sí. Que pero falen- para abrirlo de forma oficial non podemos abrir nin ti nin eu. E logo? Necesitamos Unha gran recibir unha gran autoridade Aí. en este escenario, así que preparademe esos aplausos porque abrimos oficialmente esta primeira gala Provincia Comunitaria da man do diputado don Javier Tourís, diputado de Acción Comunitaria. Fortísimo aplauso, recibímolo xa neste noso escenario para abrir de forma oficial a primeira gala de Provincia Comunitaria da Deputación de Pontevedra. Don Javier Tourís, deputado de Acción Comunitaria. Moi boa tarde, presidente de Diputación,
membros do equipo de goberno, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, pero sobre todo o tecido asociativo da provincia de Pontevedra. En primeiro lugar, pedir disculpas porque ao principio, pois, bueno, estábamos moita xente, a verdade é que por unha parte dá gusto ver tanta xente, pero bueno, a verdade é que o espacio quedousenos un pouco pequeno e disculpas polo retraso e máis pola espera que tivechedes antes de nada. En primeiro lugar, moitísimas gracias por estar aquí. Hoxe, a verdade, pois que é un día importante, non un día importante para a provincia de Pontevedra, pero é un día importante para vos, para o tecido asociativo, para todas estas asociacións. Eu, antes de nada, quero darvos as gracias polo vosso traballo. Os presidentes, os vicepresidentes, os membros de todo o tecido asociativo, vos, as comunidades de aguas, asociacións de veciños, as amas de casa, vos que facedes un traballo para ter esas actividades, para adecuar eses locales, para que os vosos socios teñan eses cursos, esas actividades diarias, e ainda por aí a veces tamén temos que escoitar algo que non queremos, pero vos estades aí traballando codo a codo, e por eso a Diputación de Pontevedra, desde o minuto 1, cando tomou posesión o presidente Luís López, eu quero darlle as gracias hoxe públicamente, porque el, desde o minuto 1, veu que había unha necesidade de poñer os recursos necesarios para que vos que traballades de verdade, dunha forma desinteresada, que perdedes tempo das vosas familias, de facendo outras cousas en prol dos demais. El veuno desde o minuto 1 e dixo que quería montar un plan de acción comunitaria. Hoxe é unha realidade. Hoxe neste plan deste ano, hoxe van a repartir 5 millóns de euros, nun ano inteiro, como ben dicían aí, 11 millóns de euros, e hoxe 910 asociacións sodes beneficiarias deste plan. 910 asociacións, comunidades de agua e a Asociación de Mulleres Rurais que tanto merecedes porque tanto traballades en prol da sociedade. Moitísimas gracias polo voso traballo, pero moitísimas gracias, presidente, este aplauso para ti por facer isto posible, porque ti foches o primeiro que apostou polo tecido asociativo da provincia de Pontevedra. Tamén lle quero dar as gracias hoxe ao equipo que está comigo, que son un grupo de personas que vos chaman, que vos din presenta isto, presenta lo outro. A verdade é que son uns traballadores incansables e hoxe de verdade que a veces o pasan mal porque a veces cabreámonos ou a veces non chegamos ben nos plazos, pero fan un traballo, querédeme, incansable. Son moitas solicitudes as que presentades. Deben tedes que ser consciente que este ano máis de 800 solicitudes se presentaron e dá moito traballo porque hai ver unha a unha, facer un requerimento de verdad, po equipo da Diputación de Pontevedra de Acción Comunitaria que fan un grandísimo traballo. Gracias de corazón. Bueno, a verdade é que despois de 8 anos do anterior goberno no que se dou 0 euros, 0 asociacións, había que apostar, e xa vos anuncio agora, o presidente da Diputación a partir do enero puxo un 20% máis dos recursos que este ano, o sea que po ano ainda temos máis cartos para dotarvos de máis recursos para as vosas equipamento, para as obras, para os tellados, para poñer ese depósito, 20% máis se vai incrementar o presupuesto a partir de enero. Pero, ojo, a partir do 15 de enero van salir as novas bases, o sea, ainda non que empezades as obras e xa tedes que pedir a nova. Nun mes, ide preparando presupuestos, ide preparando memorias que nun mes volve a salir con un 20% máis de presupuesto o novo plan. Eu creo que son... Eu creo que é importante, non? Tendes un mes, eu creo que sodes rápidos, a base hoxe tendes, despois de 2 anos, tendes xa outro quillo collido como temos que facer a memoria, como temos que pedir os presupuestos. Nun mes, mandaremos un correo a todos, pero nun mes volva a salir outra vez os 3 plans. O plan de acción comunitaria, o Novacua e o Aqua. Eu, de verdade, vamos con algo de retraso, quedan aínda moitas cousas e non me quero xa estender, pero senón, de verdade, eu visitín todos os concellos da provincia de Pontevedra. Hai moita asociación que aínda non visitei, pero nada, vos chamade, que eu vou intentar, a partir do 15 de enero, xa vos anuncio que empezo a gira outra vez, empezo a gira concello a concello, asociación a asociación, e será un placer para min ir visitarvos. A verdade é que estou encantado. Teño que dicir que o trato que me dispensades
non podo enjordar tanto, teño que ver, porque hai sitios como na Estrada ou na Lín ou por aí, que está aquí o alcalde, que nos tiñan preparado 2 e 3 cenas, en Valga tamén a mediodía, que tamén está aquí o alcalde, pero a verdade é que o trato que me dispensades, quero darvos as gracias a todos, porque de verdade é excepcional. Facedes un traballo, de verdade, un traballo que non sabe nadie, pero facedes un traballo especial, pero sobre todo, para facer as actividades para a xente, eso de verdade. Eu vou vos contar un par de anécdotas. Eu quedei contento nunha parroquia dun concello de interior que vosotros que estades aquí, montaron un teleclub, a conta da asociación, montaron un teleclub, porque cerrou o único bar que había e montaron unha televisión grande, ora ben, poñen a película para os nenos e ven os partidos. É unha forma, de verdade, isto é unha forma de socializar, de convivir, de que a xente nos xuntemos nas parroquias, nos concellos, a verdade é que iso gracias a vos, ao vosso traballo que facedes estas cousas. De verdade, non vos molesto máis. Moitísimas gracias ao tecido asociativo da provincia de Pontevedra e gracias polo vosso traballo. Moitísimas grazas, deputado. Graciñas, ese aplauso fuerte, sí, señor. Sí, Que señor. continúa o aplauso, don Javier Tourís, deputado da Acción Comunitaria. Sí, señor. E si, dixe pronto, Dixe pronto. 11 millóns de euros. E para ano que ven un 20% máis. Aí está, e que vai subindo, e que vai subindo. Eu digo sempre, cando cobran os impuestos, sempre doi, pero cando ves que os teus impuestos salen cousas boas, eu digo, ole, ole, ole. É verdade ou non? E gracias que vexan vivimos cousiñas. nesta provincia da Deputación, mira por nós, porque vou Sí, che dicir señor. unha cousa. Sabes onde fun o fin de semana pasado? Sabe Dios, sabe Dios. Ti acordaste como estuvo o domingo? Estuvo un día solleiro. Sí. Bueno, en Meaño. Bueno, na Estrada tamén, na Estrada temos un clima estupendo. Pois o domingo pasado puxen as miñas catiuscas, porque ahora vederme aquí cas rodas de verano. Pero eu o domingo puxen as catiuscas e fun a limpar o monte. E sabes Bueno, que fomos a limpar? que limpastes? Non Bueno. te vexeu coa desbrozadora, manéjatela a ti. Bueno, eu iba co lejón. Ai, Bueno, bueno. ou co sacho. Eu chamolle sacho porque co lejón tampouco podo, pero... Bueno, fun que levantar un cosa. balo e machaquei unha uña, non é broma. E mira que dedo machaquei. Pois eu fun a limpar as traídas de agua, aí sí. Porque Sí, ahora ó. baixa moita agua e a min dábame pena. Oh, que Porque a leva. auga non é só un recurso. A auga é cultura, é identidade e é memoria de onde vimos. Porque cando naceron as comunidades de augas non había nada. E a min contan mo xente maior da miña aldea que me di que isto naceu dos veciños, que nos Sí, xuntamos señor. para traer auga a casa. Porque este xesto de abrir a villa e que salga auga só lo valoramos os que vivimos no rural. Mira, vou facer un solo inciso rapidísimo. Hai unha persona hoxe aquí sentada no público, e ele vai saber quen é, que é neto dun señor que foi na miña aldea o que dixo aos veciños todos, mulleres e homiños de arca, como non traíamos lajo de alto do monte e metamos unhas tuberías, non damos tido aja nas casas nunca. Foron as mulleres cavar todas ao montiño, eles poñían as tuberías e gracias a ese home que estará no ceo mirando para nós, temos as tuberías. Eu creo que teño permiso para dar o nombre, está ali o neto o Mantelo, que lle chamábamos todos o Mantelo, o señor José da Mantela. E gracias a él temos agua nas casas. Xente xa con visión xa daquela época, e a xente o axudou, e temos os nosos depósitos, a agua e as nosas traídas, e hoxe, gracias a esta xente que anda por aquí sentada, que vai dando subvencións, e máis os veciños que imos colaborando, arreglámolas, e temos a juiña que non sabedo lo que é abrir un grife telajo na casa, se é unha lotería, dicime, que lotería, e non tirar a fonte por ela. Bueno, sigue que é un rollo. É que é verdad, isto só valoramos a xente que vivimos no rural, por eso abrimos xa este bloque de auga, e como non, pois abrímolo cun fermoso vídeo. Cada vez necesitamos máis agua. Nos últimos 50 anos multiplicouse por máis de 7 as necesidades e o consumo da auga. Antes, cando non había nin traídas de auga, a ducha era unha vez a semana. Agora son unha vez ao día ou máis. Antes, nas cidades non se regaban e limpiaban as rúas, agora fanse todos os días. Antes non era necesario, non había rego de xardíns, agora hai rego de xardíns. A principal discriminación entre o rural e a cidade é a auga. Mentres na cidade sale sola, no rural temos que ir buscar, xerar as infraestructuras para que as nosas vivendas teñan auga. A Comunidade de Augas é unha entidade sin ánimo de lucro para atender as necesidades dos veciños e veciñas para abastecelos de auga. Para moitas familias, a auga de traída é indispensable, non poderían facer a vida normal por non ter outra posibilidade de conexión máis que a auga veciñal.
a auga do Concello non chegan ao rural. As comunidades de augas son fundamentales para ter suministro nas nosas vivendas rurales. Nesta comunidade temos 3 manantiais que é os que chegan a este nave onde se albergan os 51 depósitos para abastecer aos veciños. Nesta traída temos dúas captacións no Monte Faro de Budiño que converxen nun depósito e dá o servicio ás familias a través de 8 km de tuberías. Esta é unha infraestructura que necesita mantemento e modernización continua. O cambio climático está afectando a cantidade de auga que producen os nosos manantiais. Por iso é moi importante o mantemento das infraestructuras da comunidade. O levar auga ás nosas vivendas no rural é moi costoso. Hai que facer captacións, facer depósitos, redes de distribución e, sobre todo, mantelos ano a ano, levan moitos cartos. Hoxe en día a nosa traída dá servicio a máis de 140 familias. A 300 veciños do Axuntamento de Cerdedo Cotolar. A 51 familias dos lugares de Tibo, Barreiros e Castaños. Gracias aos plans da Diputación Provincial Mais Aqua 2024 e Nova Aqua 2025, permitíronos facer unhas melloras moi grandes na potabilización e na rede de distribución imprescindibles para o suministro nas nosas vivendas. Gracias á subvención da Diputación co programa Mais Aqua, podemos o ano pasado cambiar 100 metros de tubería e o resfaltado da zona afectada. Este ano, co plan Nova Aqua, faremos o mesmo traballo que cambiar outros 100 metros de tubería. É de agradecer que nesta nova etapa da Diputación as axudas vayan directamente ás asociacións e ás traídas de auga. A agua é vida, é o máis importante. Auga e vida. É verdad. Dende logo que sí. É verdad tan grande. E as comunidades de augas, as traídas, sempre tiveron aí ese valor heroico detrás porque moitas veces naceron cando non había absolutamente nada. Puxéronse cartos, puxéronse mans e sobre todo puxose esforzo. Hoxe a Diputación bótanos un pulo, miran para nós e axúdanos. Por iso queremos poñerlle o corazón e cara a esta xente, A esa non? xente toda, sí señora. A ver, pois preparademe un aplauso para recibir xa en este escenario a don Alberto da Comunidade de Montes de Usuarios de Cantíns, perdón, Comunidade de Usuarios de Cantín en Mos, a Joaquín da Comunidade de Usuarios de Pousada de San Adrián de Cobres, a Bilio da Comunidade de Augas de Calvos e a Monse de Traídas de Augas de Vilaboa. Fortísimo aplauso. Que suban aí con nós. Eles veñen representando as súas comunidades de augas, as súas traídas, e veñen con forza e con boa cara, ou non? Señor. Eu non é. Ves preparado, ves preparado, Abilio. Monse, ves preparado ou non ves preparada? Ves preparado ou non? Aí está, vexo vos aí moi preparados. Por onde que irades? Che, vexo que vides, ves cargado, A ver, ven para cá, contame. Quen foi o que chegou a Mos, contádelle a toda esta xente, e se enamorou dos seus veciños? Ai, como foi eso? Que che contaron para namorarte? Xa che poño o micro rapidamente. Menuda cebola. Eu levo en Mos 15 anos e medio, son de Ourense, por eso veño ca agua desde alá. Virás coa auga dende Mos, digo eu. Claro, a millor de nós. Eu pensei que a traía de Ourense. Bueno, ali foron todos brazos abertos. Eu non tiña, na casa que comprei en Mos non tiña agua. Non tiña agua de traída. Tiña agua de pozo, pero cando faltaba a luz, o avión avería, pois tiña que marchar da casa. Efectivamente. No, era un pozo de barrena a ver quen vai salir, como non sea un topo. E aí foi cando fuches onde aos veciños, non? Sí, solicitei agua, maderon. Enamoraches deles con todas as historias. Aunque primeiro manegaron, pero despois anda aí o tesorero. Porque tú non sabes que o gallego faise querer. Ai, Dios mío. Entonces, ao final, bueno, teño agua, sí. Pagouse a cuota de enganche, eu hubo que enganchar e temos agua aí. Temos agua de abondo, gracias a Dios. O que non temos é diñeiro. Pero bueno. Por eso está aquí a Diputación con estos plans. Por eso me convidaron a formar parte da directiva, estuve 5 anos de presidente, vendo as responsabilidades que me podían levar á cárcel, pois marchei.
Entonces, agora estou de secretario. Agora é máis fácil a situación. Pero E cando che contaron como se traía a auga, tú quedaches enamorado, non? No, xa non me collía de sorpresa porque eu na aldea de Ourense xa traballei con 12 e 13 anos facendo zanxas que non miraba a parte de arriba porque estaba enterrado na zanxa e fixemos o hormigón para facer o depósito, fixemos a man. Entonces xa non me collía de sorpresa. Despois estuve 7 anos tamén na de Creciente, nunha de Rebordechán, nun pueblo de Creciente. Entonces eu xa viña deso, xa viña un pouco de que eu non nacín cun pan debaixo do brazo, no. Algúns agora nacen cunha panadería e unha pastelería, pero bueno, eu era dunha aldea onde nin había agua na casa e o único que había era traballo, eso sí. Alberto, podemos dicir que con traballo e esforzo conseguimos ter auga na casa. Sí, pero ese é o que temos que valorar agora, que o que fixeron os nosos antepasados, que o que valoramos tamén nas asambleas que facemos ali, que só somos 41 comuneiros, 43 villas, pero é o que valoramos o que fixeron os antepasados. Pero mal é que agora nos costa manteñelos, aproveitando a situación, non se ofenda nadie por isto, pero é por as cargas impositivas que nos poñen os organismos oficiales. Especialmente sanidade. Especialmente sanidade. Gracias, non viña eu por o aplauso, viña máis ben por dar estas cousiñas que necesitamos apoio, en este caso, gracias á Diputación, que sí, este ano é a primeira vez que temos unha subvención da Diputación con 10.000 euros, nos fai moita falta para arreglar un depósito, porque temos dous, e nos fai moita falta, pero é que aos veciños non lle podemos pedir máis cartos, somos poucos, e moitos teñen unha pensión irrisoria. É dicir, entraría no de vulnerable. Pero é que isto de que hai que vallar os manantiales, hai que vallar os depósitos, están cerrados con chave, teñen placa, están, vamos, a cal e canto. Hai que pasar... Que falando de depósitos, Alberto, tú utilizaste, tedes dous e utilizáchedes esta axuda para mellorar un deles, va que sí? Un deles, sí, porque o outro xa se arreglou con outra axuda da Xunta. É dicir, vamos así, botando parches. Pero é que as tuberías teñen 50 e tantos anos e reventan por todas partes. Pois po ano que ven hai máis axudas, Alberto. Dádelle un fortísimo aplauso, Alberto, que po ano que ven vai pedir axuda outra vez. Eu non é. Dedicado a auga dende ben novo, igual que Abilio, por certo. Abilio, que significan para ti estas axudas? Traballades na modernización, ademais. Bueno, as axudas é reincidir no que falan todos, son moi importantes, sobre todo para as nosas comunidades. As comunidades son moi antigas, a miña concretamente, que é a de Calvos, San Adrián de Calvos, é unha parroquia do Concello de Fornelos de Montes, pois ten 46 anos, e o mantenimiento en 46 anos foi, se non cero, nulo, o mismo. O sea, ten un significado claro, as tarefas son moi costosas, costa moito diñeiro, que é forrar un depósito, o que é un sistema de placas solares, porque, bueno, as historias van evolucionando. Eu falo da miña, pero case é generalizado a todas. E calquera cousa costa moito diñeiro e afrontalo coa cuota de mantemento, pois sería prácticamente imposible. Isto non é por nada, non é por dar cera e tal, que parece que todo o mundo ven ao mismo, pero é unha realidade. Desde a Diputación de Pontevedra, máis concretamente deste Departamento de Acción Comunitaria, pois viron esta problemática e puxeron isto en marcha. E a nós, concretamente, gracias a eso, pois podemos cubrir un depósito, podemos forrar xa 2 depósitos, quedanos un terceiro, que xa oín algo aquí interesante po ano, vamos a intentar facelo. Isto, bueno, en definitiva, pois modernizar un pouco a traída e conseguir o objetivo que nos buscamos todos, que é levar agua de calidade aos nosos hogares ou ás nosas casas, que a xente do rural parece que estamos un pouco á parte en todo isto. Entonces, pois, como dicía, felicitar a Diputación por esta iniciativa e, concretamente, ou máis concretamente, o Departamento de Acción Comunitaria, co seu diputado á frente, Javier Tourís, que traballan arreo en todo isto, e non só o diñeiro que poñen, senón que fan reunións por aí por distintos lugares. Eu fun a unha concretamente, onde chaclaran as cousas, e cada vez que tes un problema, pois tes onde acudir e onde intentar solucionar esta burocracia que a veces é necesaria. Abilio, hai unha porta a que chamar. Home, claro, entonces, igual que Alberto, máis diñeiro e máis pasta encima da mesa, O ano que ven, pero é unha labor bárbara. Xa che deron aí exclusiva.
Moitísimas gracias a ti. Falaba de modernización, que é o caso de Joaquín tamén. Empregáchedes, para que empregachedes estas axudas? Contanos. Hola, muy buenas. Nosotros la ayuda fue para uno de los depósitos también, para renovarlo. Y yo soy nuevo en esto, llevo un año nada más. Hai futuro, ¿eh? Hai No, esperanza. lo que realmente soy la cara de toda la gente que hay detrás, que realmente es la que vale, ¿no? Decíais antes un poco, de hecho soy de Vigo y vivo en Vilaboa, y muy orgulloso porque es una gente maravillosa, es como me siento de ahí. Y realmente lo que más me llama la atención es el trabajo de las personas que vinieron detrás. Esas personas que vienen a las reuniones, que ya unos ya no están, que desde aquí me gustaría recordarlos también para todo, porque realmente sí tenemos aguas por ellos, ¿no? Ahora las cosas están difíciles, pero antes sí que lo tenían que tener más difíciles. Y me gustaría agradecer, ¿no? En especial, pues, a una persona que vino a mi casa, que es Miguel de Vilaboa, que, bueno, hago publicidad porque toca un grupo que se llama Trío Formas y que son muy buenos, es un trío. Después Alberto Acuña también, que vino también con él a decirnos que había este tipo de ayudas. Lógicamente a Tourís, porque hace una labor brutal, sobre todo lo que comentaba un compañero, ¿no? Yo me acuerdo de una reunión en una especie de garaje, yo fui allí por primera vez, dije yo, pero esto tal, todo un detalle, todo súper bien explicado. La palabra que lo puede definir es la cercanía, para mí, y eso cuenta muchísimo, porque es la única subvención que nos ha salido aprobada. Y sobre todo que dan la cara para explicarte por qué sí, por qué no, porque en otros organismos te envían la carta desestimado y no tienes ni idea de cómo hacer, ¿no? Y quería no olvidarme de darle las gracias a la gente de mi directiva, lógicamente, porque son para mí los mejores, los que están ahí apoyando, al presidente de la Diputación, porque es tremendo el que nos puedan dar este tipo de ayudas, a mi compañero David, que es el que está siempre ahí en el monte, dando caña, que es lo que más importa, y sobre todo también a COSAPO. Es decir, COSAPO para nosotros ha sido una ayuda fundamental. Rafa, José, su papá de José, Puri, Marijó, Eva, no quiero olvidarme de nadie porque el tema de estar aquí está muy guay, pero lo que hay que ver es lo que hay detrás. El día a día de las llamadas, de los correos, de no sé qué. Hay muchas cosas que mejorar, por supuesto. Como decían mis compañeros, las analíticas, yo no pagar un año 7.000, 8.000, es decir, para mí yo entro en esto nuevo y digo, estamos locos, para mí. Porque al final yo creo que hay formas de poder hacerlo y la Diputación en este caso pues ha sido una puerta para nosotros maravillosa y bueno, y empujar, é unha man tendida que agarrar sempre. Por lo menos para mí, que para mí ha sido una responsabilidad tremenda el poder estar aquí como portavoz del tema, es una alegría y una fiesta, ¿no? Pois Joaquín, moitísimas grazas por estar hoxe aquí. E temos a Monse con nós. A ver, Monse, contanos super rápido para que nos van a axudar estas axudas. Pois nós, estas axudas axudáronos para meter 137 metros de tubería nunha carretera que iba a asfaltar o Concello. Así que aproveitamos todo o buraco que abre o Concello para nos meter a tubería nova. Aí está. Oiches, déxeme vir por aquí, ahora que non nos escoita nadie, teño que facerche unha pregunta indiscreta. Podo? Podo facerche unha pregunta? É que eu agora que estamos conectados por redes, baixadelle o volumen a isto, que non me escoite. Eu vexo aí no Instagram e veño o deputado para arriba, veño o deputado para baixo. Pero non sei cantas horas ten o seu día. Pero eu vexo que cada día visita non sei cantas asociacións. A pregunta é clara, visitou a túa? Sí, aparte levámoslo desde os manantiales hasta o depósito, fixémoslle unha ruta por todo Vilaboa. O sea que é verdad que está visitando todo. Tuvémoslo secuestrado toda a Santa Mañá. Deixouse secuestrar tamén. Entón, iso que dicía Joaquín da cercanía, eso é verdad. Moita verdad. Moita verdad. E aparte é unha persona coa que se pode dialogar, que che explica as cousas, que ven e que se compromete. E que realmente as axudas que estamos tendo nos axudan a crecer as traídas de agua. Oye, pois este fortísimo aplauso para a nosa Deputación de Pontevedra. Grandes. E para a acción comunitaria que estamos aquí hoxe celebrando. Rocío, eu o que me chama a atención é que eu tiña sede e vexo aquí tanta botella de agua porque subiron coa botella de agua. Espera aí, sí que che teño unha sorpresa. Paulo! Forte aplauso para Paulo. Mira que ven por aquí. Vinde comigo, que che teño preparada aí si unha cata a cegas. Botádeme aquí. Onde ten as botellas, Paulo? Non me ajache las botellas, por favor. Pónmas aí. Trouxenlle esa auga que teñen aí os compañeiros. Xa fun volcando aquí antes. Vale. Entendes? Vale. E ahora vas a ter que facer aquí, diante de toda esta xente, unha cata a cegas. Porque hai que mollarse iso. O sea, porque logo unha de cada un deles. Unha de cada un deles. Uf. E ti ahora vas ter que coller e probalas. Bueno, por cal empezo, cada me da igual. Ti por onde poidas. A ver, logo. Pero non lle mires a etiqueta. Por logo vou ter que botar así de lado, bueno, se botar por fora. Vaite botando e vou por aquí. A ver. Vaite botando, vaite probando. Esta é a primeira, chamámoslle A. Vamos a chamar A, veña.
Proba aí. Easy que non temos todo o día, dalle gas a eso. Isto é aguardiente. No. Dalle easy. Non te me vayas polas ramas. Non ten olor, que raro. Bueno, vai ter olor a agua. Está rica, está rica. Xa che botei, Vale. xa che botei toda. Bueno, puntuación non vou dar de momento, espera. Bueno, dalle. Ahora teño que... Espera. Dalle easy que se me fai noite. Isto é agua. Este agua. Este agua, sí. A ver, claro, es que estades sentados aquí non me vedes as etiquetas. Tampouco as debería de dicir porque, claro, si non... Que? Esa que? Che rica tamén. A ver esta. Vos que? Mollades vos ou non vos mollades? Mollámonos, din por aquí. Telo claro? Teño casi claro de todo, pero... Espera un momento. Que? Necesito a vosa axuda. Estades sentados todos, verdad? Sodes capaces de facerme un redoble cos zapatos así, taca, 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 taca. Dadelle un redoble aí. Na casa tamén, Ollo. Easy, temos un resultado. Vale. A mellor auga destas 4 na primeira gala da provincia comunitaria da Deputación de Pontevedra en riguroso directo para toda Galicia, toda España, todo o mundo, Xo dixo. Xo dis. A da miña eira que me quitou sal e coa escavadora. A da miña eira. A ver... Non podo contigo, Easy. Están todas riquísimas, pero eu teño unha agua que me nace na eira que se cava aljumbrado porque iba para a terra. E dixo-me Sari, vou cheo coa escavadora, busco o fondo, non seca na vida. Meteu a escavadora, estaba seco, saleu un chorro de agua que botou, bota 50.000 litros, no, coidado, en 4 horas, 50 minutos cada 4 horas. Eu non quería porque miña ai decía non toques aí que se perda a agua, non toques que a agua, se tocas, marcha para outro lado. Non, quedou toda na miña eira. Non, bueno, todas ricas, un aplauso, están todas ricas, todas riquísimas. Moitísimas grazas aos 4 por vir. Grazas por traernos a vosa auga e por compartir con nós esta xornada tan fermosa. Bueno, Paulo, todo para ti. Que importante deixarse. Un aplauso para o compañero tamén, mira, maravilloso. Sí, señor, nos azafatos. Estaban riquísimas, Estaban boas, ou non? Ricas. Tiñan sabor. Bueno, teño que dicir unha cousa, xa independentemente isto de corazón. Eu viaxo moito, que sabedes todos, vou a sitios e el agua non se traga, chico. E sin gamba, a agua de Galicia, tomes onde tomes, está riquísima. Aunque vayas polo monte nunha presa, e oinda que te choca, bebo igual está rica. A mí sabe ben. Explica Rafa de Coxapo que está aquí que a auga é vida. E das pedras nace a vida. Igual que das nosas asociacións de veciños e das nosas comunidades nace a vida do rural. Porque aí é onde se fortalecen os lazos. Onde nos facemos máis grandes como provincia, como comunidade, como parroquia e como concello. Así que, sen máis dilación, arranca o bloque da provincia comunitaria. Dentro vídeo. As asociacións de mulleres rurais son moi importantes porque sacamos a xente da casa, hai pouca xente nas aldeas, entonces hai que mobilizala. Custa traballo, pero estámoslo conseguindo. A asociación de veciños é moi importante para os veciños da rexión porque a asociación de veciños, a través dela, se gestionan peticións aos organismos oficiales, como pode ser o Concello, como pode ser a Diputación, como podes ter unha petición ao centro médico. Un local donde se fai a maior parte das actividades. En carnavales, aquí facemos festas, aquí facemos papatorias, aquí ven xente nova, ven xente maior, de todas as edades. Ahora estamos dando curso de bolillos, estamos dando curso de cuero, estamos dando curso de flores, estamos dando curso de cociña. Na asociación levamos a cabo moitas cousas, porque temos pandeireta, temos risoterapia, temos horta, temos gimnasia, e moitas festas tamén, porque cando tal reunímonos a punto, armamos unha festa e listo. As actividades axúdannos a estar vivas, a reír, a disfrutar da vida, porque vamos traballando sempre, entonces agora pois hai que vivila física e mentalmente. Isto é moi importante manter estas instalacións, unha porque faz veciñanza, faz pueblo, faz unión, e aquí é un sitio onde te podes reunir, onde botas unha parolada, onde ve os veciños. Queremos que isto que siga, que nos bote unha man para poder disfrutar desto, pero claro, para mantelo un pouquiño decente e ben.
Bueno, eu desde a Asociación de Veciños, primeiro que quero agradecer a Deputación de Pontevedra, que a partir de entrar este goberno que entrou agora, os colectivos todos teñen forma de pedir unha subvención para calquer traballo que irán facer. Antes a Diputación daba nos cursos, pero agora sacaron o Plan Provincia Comunitario. E, bueno, estas axudas veñenos moi ben. Nos planificamos montar algo de gimnasio no rural porque non o había. A axuda da Diputación, que colaboran moito, puñéronnos un baño para minusválidos, puñéronnos agua quente, puñéronnos todo luces luz de LED, portales, pintura, ventanas e portas. Realmente estamos moi contentos e moi de que nos apoyen e de manter isto. Temos a colaboración total do Concello e da Diputación, cousa que a Diputación anterior non daba ninguna subvención para os colectivos. Se non hai esas axudas, evidentemente a parroquia non das sufragado estes gastos. A subvención de 2025 vamos ampliar o noso gimnasio. Que o presidente da Deputación nos siga dando subvencións e nos siga axudando, que é a forma de que os colectivos poidan tirar para diante. Queremos agradecer á Diputación a línea de axudas que dá a estas asociacións tan pequenas. É que é certo, este plan é un agradecemento institucional a todo ese traballo silencioso que se fai cada día nas nosas parroquias. Así que habrá que poñerlle cara a esta xente tamén. Poñémoslle cara, sí, señor, que son a xente que está aí sempre traballando, facendo cousiñas, para que se faga de todo. Pois que nos acompañe xa aquí neste escenario Sali Torres, da Asociación Veciñal, Isaac Quenqueirades, da Estrada, Maribel, da Sardiñeira, Ana Pérez, da Asociación Centro Veciñal e Cultural de Valladares, e Raquel Souto, da Asociación Rural Mulleres de Estivela Lourizán, en Pontevedra. Fortísimo aplauso. Benvidas. Pídeme para aquí, para diante, que se por vexa ben, non por poñades aí atrás. Benvidas. Bueno, Sali, claro, ti xa te bajarras aí, sí que fago contigo. Agárrate marmáns. A ver, póñeme o micro porque eu creo que Sali tiña que dar unha mensaxe que significan para ti estas axudas. Vou coller o micro xa porque este é o meu. Ti tira para diante, bueno, Sali, tú tranquilo. Boas tardes. Estas axudas, eu penso que toda a xente que estamos aquí, son moi importantes, xo decía aí no vídeo, porque sin isto non poderíamos manter todo iso, porque, o sea, é inviable, é imposible. Se ás veces non damos mantido a nosa casa, como vai manter un sitio que o necesitamos tanto para estar todos xuntos, porque aí reunímonos, facemos festas. Facemos familia. Facemos familia e faz pueblo. Pueblo, que é o máis importante, porque agora cada vez vivimos nunha vida que corre pa aquí, corre pa ali, e casi non, o sea, non ves, e aí vemos os veciños, saludámoslos, é o máis importante, que me parece a mí que é o máis importante, son cousas que fixeron os antepasados, que pasaron moitos traballiños, moitos locales deses, eran cartos que viñan de Cuba, que non sei que, e iso caería todo. E entonces por eso estamos super agradecidos. Estamos, creo que todos, esperando a gira, a nova gira, o sea, a gira do ano que ven de Javier Toiriz. Si ou non? Estamos todos esperando a gira ou non? Por Dios, nin cantantes, nin famosos, bule, apura. Claro, porque trae os cartos. E máis é certo que sí, que é moi, o sea, moi cercano, controla a Dios, porque eso é increíble, porque sí, que chega lá e, bueno, da todo isto día que me chamou, bueno, non vou contar, deixo. No, deixo. Dali, se é moi rápido, deixo. No, deixo. Bueno. Mira, hai unha canción que di, tenemos la mala costumbre, e temos a mala costumbre de criticar o que se fai mal, sí. E de non agradecer e de dar as gracias cando hai cousas ben feitas. Fanse moitas cousas mal, pero fanse moitas cousas ben. E eu penso que aquí ora o grito de todos e o aplauso que eu pido, que a min dame igual o partido que sea. Eu estou falando ás persoas, a Diputación, tanto ao presidente como a Javier, un fuerte aplauso. O sea, eu falo no nombre de todos. Aí está a meu pueblo da Estrada e máis todo, pero moitísimas gracias, Falo, eu non nos vexo, levantad a man, que non nos vexo, pero lá arriba, o sea, de Lalín, de Cuntis, de Moraña, que está de todos os lados. Moitísimas gracias, porque é moi necesario isto. Vale?
Gracias a ti, Sari, Enrolleime moito. e a todos vós por seguir traballando. Que, por cierto, traballan tamén na Sardiñeira. Que na Sardiñeira teñen unhas vistas. Cantas socias sodes na Sardiñeira? 327. E foi o diputado por ali? Sí, fue el diputado y el presidente y creo que le encantó la cocina, las vistas, las personas, el trato. No, bien, muy bien, muy bien. La E verdad que es que, significan para vos estas axudas? mira, nosotros llevamos hoy, en este año son 30 años trabajando desde el 25, ¿no? 30, desde el año 95 que nos creamos. Este año es nuestro aniversario, ¿vale? Llevamos ahí, empezamos, yo se lo comenté una vez a Tourís, empezamos con cursos formativos, con clases, pero era la única forma de traer a todo el mundo al centro cultural, porque se nos daba muchísima información desde Diputación, ayudas para la mujer, ayudas para las personas que sufrían violencia de género, cómo debían de actuar, eran momentos muy duros y tú no podías fomentarlo de forma directa. Entonces, la forma más, digamos, indirecta era nosotros chupábamos la información y luego la soltábamos en los cursos, pero los cursos no se podían hacer sin las ayudas que hoy nos dan. E hoxe estamos aquí para agradecer estas axudas que nos axudan a continuar crecendo. Igual, Ana, que vos pasa a vos, que nacechedes en que ano? No 77 xa choveu, eh? No 72. E oíste, cantos cartos vos deron este ano? Pois este ano parece que vamos por 10.000. Carai, e pa que valeron? Cóntame. Pois mira, nós temos unha ludoteca, e esa ludoteca necesita espacio, e con eses cartos pois hai un espacio para agrandar a ludoteca, porque nós temos 200 rapaces na ludoteca. 200 rapaces. 200 rapaces. E fai falta axudas fai como falta esta axudas para porque continuar senón nós somos os que conciliamos, nós somos os que estamos aí, os que facemos parroquia. Que sí, que nós traballamos moi ben e moi altruistamente tamén. En moitas horas agradecemos a Diputación, como non pode ser de outra maneira, de que nos axuden a funcionar con isto para diante, porque senón sería imposible. Isto é o de agradecemento de que cando os cartos se reciben tamén teñamos nos que ser o que se nos dá. Os cartos que reciben as administracións que sean repartidos entre todas e todos nós, porque é a única maneira de facer pobo, a única maneira de facer parroquia e a única maneira que temos de salir adiante. E na provincia de Pontevedra estáse de facendo ben. Fortísimo aplauso para Ana e para todas as aboas molonas como é Ana. Raquel. Que tal? Estamos encantados de terte aquí. Eu teño unha curiosidade moi grande, Raquel. Eu quero que nos contes. Cantos cartos foron para a túa asociación? Tamén foron 10. 10.000 euros, 10.000 euros. Moi luchaos, moi luchaos. En que os invertichedes? Contame, en que os invertichedes? Bueno, en moitas cousas, entre aspiradoras, cámara de fotos, de vídeo. E si, son da Estrada, Alcalde, son da Estrada, Nací na Estrada. Xa se che nota en ese... No, é que me dixo, di que eres da Estrada. Xa estaba o alcalde Gonzalo Louzao barrendo pa casa. E pa que máis valeron as axudas? Contame. Pa cociña. Pa cociña, iso. Tamén. Pero para a cociña, pero os outros trouxeron agua, vos trouxeste algo de comer. No, pero Raquel! nós facémolo todos os anos, Todos os anos facemos un concurso de cociña. Iña, teño que ir a aprender a cociñar, son xa verás. Este ano pedimos o robo de cociña, ahora xa non hai nos vai a parar, Eu tiña un deses que se botaba todo dentro, pero sempre me salía mal todo. Pois nós tamén, este ano vamos a facer eso, a ver como sale a cousa. De todas formas, Rocío, quería dar as gracias á Diputación e tal. Sei que son un pouco aí, que estou un machacón e tal, pero nacimos como asociación no ano 2014, somos unha familia, estamos luchando, o que necesitamos é, como este ano, por parte da Diputación, que nos axuden, que nos orienten. E un día cheguei á Diputación e dixenlle, Javier, tes que vir á nosa asociación. E non tardou unha semana e xo tiña ali. Oiche, Raquel, e despois da que liastes hoxe aquí, vos non sabedes o que fixo Raquel hoxe aquí. Raquel, podo desvelalo, dasme permiso? Veña. Que entre o postre que preparou a asociación de Raquel nunha cociña preparada pola acción comunitaria e que vamos a degustar todos os presentes. Que entre o postre de Raquel? Logo hai comida, non? O que aquí fixo. Aí o teño. Isi, que me estabas a dicir? No, xa peto na boca, que mira, se antes dixo, antes me cae. Claro, a ver, e vos que me ides a preguntar se podemos degustar, non? No, o que se toca, cómese.
quieto e Se fai despois miña veciña. temos un pincho e podemos probalo todos ou non. Sí, sí. Vai haber bica de chocolate para todo o mundo? Irá ao concurso este ano, 8 de marzo. Ti preparaches bica para toda esta xente? Sí, sí, hai Non te me para todos. quedarías corta? No, no, no. Ah, no. Pois aplauso para todos eles. Hoxe Graciñas, degustamos graciñas. bica pontevedresa, creada, cociñada e macerada nunha cociña financiada pola Deputación de Pontevedra. Fortísimo aplauso, moitísimas grazas por vir Gracias hoxe a vos. aquí. Levádeme isto que me caen os ollos, Sí, o compañeiro, levo eu para xa. Vamos. Non era para probar despois, Ali, tira pala. Non te me vayas por aí. Claro. Que grandes, Sí. Que grandes e que importante. Onde está Iago? Iago, vente para acá comigo. Vente para acá comigo. Que vamos a facer unha cousa, Bandimos. porque claro, deixa de preguntar a toda esta xente. Iago, ven para acá, non teñas medo. Dadelle un aplauso Un aplauso a Iago. Dalle un aplauso a Iago. Que Claro. nos trae o micro. Gracias, Iago. Ei, Cheu. Estaba vergonzoso, Iago, claro. A ver, canta xente foi visitada polo deputado Javier Touriz? Levantade mamán. Ou non, para acabar antes. Levantade mamán asociacións que non foron visitadas, porque claro, eu creo que fuchedes a todas. Deben de ser as menos. Hai aquí Bueno. 700 personas, deputado, visitáchelas a casi todas. Non conto 1, 2, 5 asociacións, deputado, pero tú moito viaxes. Ven para acá. Pónteme de pé. Veña Claro. toda esta xente. Dadelle un aplauso ao deputado de Acción Comunitaria. Pero é que son moitas, Rocío, son moitas, Bueno, antes de nada, perdón, diputado, por este atraco, non estaba no guión, pero xa sabes que a mí non me pode dar o micro, porque... A ver, pregunta importante. Cal foi o concello que levou máis axudas? Pois o Concello que levou máis axudas, que ronda os 500.000 euros en axudas, é o Concello da Estrada. Bueno. Vai tamén palisi. Ui. Vamos a poñerlle o micro. Bueno. Digo Temos aquí- Digo alcalde de Covelo que é o máis grande. Temos aquí... No, sacamos antes o de Lalín. Covelo, é de Lalín. En metros cadrados é de Lalín. Pois aquí tamén quero destacar o traballo do seu alcalde, de Gonzalo Louzao. Quero saludar, hoxe viñeron 2 autobuses da Estrada, están aí os da Estrada, e, bueno, ese é un traballo de todo o tecido asociativo da Estrada, pero tamén do seu alcalde. Que, bueno, que che parece este plan, alcalde? Bueno, Gracias polo teu traballo. Eu o que quero é agradecer en dobre sentido. Primeiro, aos colectivos que fan que manteñan, como decía Sali e todos os compañeros que decidiron en Acción Comunitaria, vida en reunir, en aunar, en manter as tradicións, en manter a vida dos povos, en facer que as aldeas, que decimos que somos ese concello, e como tantos os concellos da provincia de Pontevedra, sobre todo do interior, que temos 473 núcleos de poboación e que se xunta a xente que se mira en eses locais que é o pegamento que fai que se faga parroquia. E eles son os que saben cales son as necesidades específicas para facer as súas actividades e que sexa a Deputación de Pontevedra xunto con tantos concellos e queremos axudalos para que eses locais, que dá igual que sexan feitos pola inmigración, que sexan públicos, que sexan escolas que pasaron a mans dos concellos ou das asociacións de veciños ou de mulleres rurais, son necesarios apoialos e teñen, eu creo que despois de xa o anuncio seguinte, que van a ser 4 edicións desta Acción Comunitaria, pois uns locais sociais que están moito mellor que algunhas casas. Así que, bueno, pois eu creo que hai que darlle os parabéns ás directivas por a implicación e á Deputación de Pontevedra, Javi Touriz, por axudar a que isto sexa posible. Moitas gracias. ¡Vivan os nosos veciños! Aí estamos. Teño que dicir, Rocío, que o alcalde da Estrada, cando vou a visitar, son mínimo de 10 a 20 asociacións diarias. Empezo a 10 da mañá e acabo ás 9 da noite. É que hai un truco, Javier, hai un truco. O que non chora non mama. Pedide. Claro. Que estamos aquí para pedir. Gracias, alcalde. Moitísimas grazas. Don Gonzalo Louzao, alcalde da Estrada. Deputado, non se me vaya, porque ainda non acabei, Eu sigo preguntando. Vamos a ver. Aquí atrás non tiña que estar pasando algo. Que vaya entrando. Dadelleme un forte aplauso, que estou vendo aquí ao alcalde de Valga. Dadelleme un aplauso que vai empezar a entrar xente de Valga. Ideme entrando Que entra xente de Valga maravillosa. Pero Esas mozas, eses mozos, que entren. Que vayan entrando, Ideme entrando. Deputado, que non acabei o interrogatorio, Quen levou máis axudas en canto a temas de auga? Pois en temas de agua, 4 concellos empataron. 4? 4 empatados, bueno. Sí. Claro, a ver, é que en 61 concellos que temos na provincia fácil non debía de ser a cousa. Tomiño, Vilaboa, Mos e Cerdedo Cotoa.
Ai, que por certo, espera un momento, deixa pasar para atrás, que estou vendo aquí ao alcalde, moi vos, don Jorge Cubela, poder levantarte, vénteme para acá. O sea, o seu concello, cantas axudas levou? En total con agua e asociacións? Hai máis de 250.000 euros, ou así. Que se di pronto, Non che quedei moi por debaixo da estrada, No. Porque vos xuntastes vos dous, que eu conocei moito. Bueno, estarán os veciños contentos. Bueno, a verdade é que son as axudas moi importantes. Os que somos do rural e sabemos o difícil que é o acceso, non, a financiamento e a poder facer as cousas, pois necesitamos apoio e as asociacións teñen na Diputación un aliado fundamental. Esta Diputación fala o idioma dos veciños, entende que hai veciños que no verán, cando hai seca, se levantan ás 5 ou 6 da mañán a abrir os depósitos que pechan de noite para a recuperación dos manantiais e, ademais, son as subvencións que se executan as obras que non fan grandes empresas como Copsa ou Tabada e Ramos ou Cibis Global, fanna os autónomos e as empresas locais, que iso é moi importante, xeneran economía, impacto e crean comunidade. Así que iso tamén hai que polo en valor, porque senón de outra forma moitos autónomos non terían a veces tanta carga de traballo. Iso hai que dicilo que ainda non se dixera. Vivan os nosos autónomos e os nosos veciños. Gracias, alcalde. Deputado, non te me vayas moi lonxe, Que leva vostede na man? Pero colleu aí algo e colleu aí tan importante, que aí leva algo. Colle unha tablet. Pero a ver, estamos nunha gala, deputado. Para que a tablet? Pois teño que dicir que hoxe vai boa tarde á Coral de Valga. A Coral de Valga ten unhas tablets que a asociación compraron 40 tablets, aquí están rotuladas ca Diputación de Pontevedra e hoxe se estrenan aquí nesta gala. Eles foron beneficiados de 10.000 euros e compraron... Que ben! Estas... Mira que modernas, sí señores, modernos. Temos con nós aquí o alcalde, por certo. Señor alcalde, agora, co seu permiso, a Coral de Valga canta ca Diputación de Pontevedra. Non? É un pouco da Diputación de Pontevedra. Faltaría máis, por suposto, non? Boas tardes ou boas noites. A verdade é que é unha alegría, unha satisfacción, non? Estar a coral hoxe aquí e, ademais, que houberan sido subvencionadas para poder levar a cabo esta mellora, porque todo era papeliños. Eu podo dar fe tamén, que no Concello hubo que moverse, non para conseguir a subvención, porque o traballo fixeron eles, non? E a Diputación foi a que lle concedeu. Pero o Concello sí que fixo un traballo despois de que se concedeu a subvención, porque hubo que, todo o papel, hubo que leválo ás tablets, e foron, creo que 500 e pico partituras que hubo que incorporar aí, que están aí. Pero, bueno, o camiño, se non se iniciara con esa solicitud de subvención, que eu aproveito aquí para felicitar a Diputación por esta iniciativa, porque nos concellos xa tomábamos en falta dende fai 8 anos estas subvencións, porque eu vivín personalmente como se subvencionaba, non con os importes que hai hoxe, con menos, pero sí que se subvencionaba as asociacións culturales que había ao longo de toda a provincia. E, bueno, pois eu tocoume na parte da comarca de Caldas e aí pois tamén participei con distintas asociacións que algunha delas vina por aquí hoxe en subvencións que aportou a Diputación. Por lo tanto, a iniciativa da Diputación hai que aplaudila porque, como ben dixeron os intervintes anteriores, pois se non son estas pequenas axudas, pois non se podría conseguir estes logros que son necesarios e son indispensables, especialmente en concellos como é o noso, que é eminentemente rural e diseminado. Moitísimas gracias, alcalde. Moitísimas grazas. É cousa miña ou acabamos de ser testigos dun gran bombazo informativo neste auditorio? A Coral de Valga canta ca Diputación ou escoiteino eu? A Coral de Valga a partir de ahora é un pouco da Diputación, vale? Vale, estades contentas, non? Sí, vale, pues nada. Pois, deputado, para todos os presentes, fortísimo aplauso para recibir a Coral de Valga. Ese aplauso. Boas noites. ¿Estáis enfadados? No, muy bien. Una grandeza, ¿eh? Esto se ve muy poco.
vou falar en galego, non? Isto veso moi pouco. Este é coral, como acabamos de decir, coral polifónica Santa Comba de Cordeiro Valga, da parroquia de Cordeiro. Bueno, de todo o concello. Ben, para nós é unha grandeza estar aquí. Vamos a decir 5 cousas. Primeira, pido xente que se enrole nas corales para que continúen. Sopranos, contraltos, tenores, barítonos, baixos e directores tamén que fan falta. Segundo, colaboración. Nas distintas parroquias, pois, socios e as entidades públicas e privadas tamén, colaboración, vale? Terceiro, isto que está sucedendo aquí, isto para nós vai nos a quedar para sempre, para sempre. Levamos 31 anos, Eso, a asistencia aos actos. Isto nos dá forza para seguir adiante. Pero tamén ofrecemos algo. Dixen 5 cousas, faltan 2, non? Primeira, do que ofrecemos, sempre ofrecemos unha canción ou así e apréndese algo, non? Aprendemos. A música é arte. Sí ou sí. Ben, e a quinta ou a segunda, pois, que vos divertades, que o pasedes ben. Moitas gracias. Unha canción moi galega, que é a nostalgia do galego que está fora e o sonido da caracola recórdalle este mundo maravilloso que é Galicia. Gracias.
Fortísimo aplauso para a Coral de Valga, que hoxe estrea aquí estas maravillosas tablets. Que continue o aplauso. A ver, Valentina, ven para cá que eu xa te estou vendo. Non te podías mover do teu sitio, muller. Bueno, vamos a deixar que a Coral vaya a descansar e podemos ir cando vostede mande tomando posicións para volver a estar un pouco máis descansados. Forte aplauso mentre eles se van. Valentina, como é isto da tablet? Tú entendes isto da tablet, Gis? Eu vexo a moi deste lado para lle veño o micrófono. Eu vexo moi modernas con isto. Esta xente. Dalle a volta. Porque sabedes que eu sou músico. Na miña época levábamos papel. Tamén nos levamos un papel durante 31 anos. Pero bueno, xa era a hora de que cambiáramos un pouco. A maioría venos un pouco tarde. Pero din o refrán que nunca é tarde cando a dicha é boa. Entón, pois, en isto tamén tivemos a oportunidade de ter esta axuda, entón, pois, aproveitámola. E que tal se leva o de ler aí nunha tablet as partituras? Lévase moi ben. Ti escoitastes o que acaba de dicir o diputado que a partir de ahora sodes a coral da Diputación? Bueno, nos considerábamos xa antes. Tamén. Pero ahora fanlle promo que levan aquí detrás, e ahora van co promo, eh? De feito, quería expoñer dunha maneira un pouco especial o noso agradecemento á Diputación de Pontevedra por esta axuda que nos dá para poder promocionarnos un pouco e poder mellorar no que poidamos, claro. Xe digo, temos as edades que temos, pero ca mesma ilusión. A ilusión nunca se perde. Cada canto tempo vos xuntades para ensaiar? Depende da temporada. Cando temos actuacións máis, cando non, pois unha vez ou dúas á semana. Que é o máis bonito. Unha vez ou dúas á semana que se xuntan para facer parroquia, para facer familia e para seguir crecendo. Eu só unha cousa, Rocío. Foi vos fácil aprender ou houve algún traballiño? Estamos en elo. Estamos empezando aínda. Pero penso que para o próximo ano, cando nos volvan a invitar, xa estaremos moito máis prácticos. Eu digo porque moita xente... Valentina xa se invitou. Claro, sabes que pasa? Que hai moita xente que di eu xa non quero aprender deso, xa me ven tarde, xa non lle dou, a que nunca é tarde. Claro que non. E ademais agora pois temos outras facilidades tamén de que mesmo o Concello dá algúns cursos e así para que a xente que queira se poida poñer ao día. Pois a seguir crecendo, Valentina. Moitísimas grazas por vir. Este forte aplauso. Deixamos de que vayas a descansar cos teus compañeiros. Que ben soa a música que sale da nosa provincia, porque tamén é patrimonio que temos aquí na provincia, Isi. Sí, señor. Sí, señor. E teño que dicirvos unha cousa. Que tal o estades pasando? Ben, estás a facer corto, va que sí, pero chega o momento de pechar de forma oficial este... Pois xa rematamos, mirade, fomos rápidos ou non fomos rápidos? Foi máis ou menos, Pois ahora sí, preparádeme o máis forte dos aplausos, porque se hoxe estamos aquí é porque temos a Deputación que temos, así que para pechar de forma oficial este acto, recibimos en este escenario que chense de orgullo recibir nada máis e nada menos que o presidente da nosa excelentísima Deputación de Pontevedra, don Luís López. Fortísimo aplauso. Gala da provincia comunitaria. Querido deputado Javier Touriz, deputado de Acción Comunitaria, compañeiros do Goberno provincial, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, grandes presentadores, Sisi e Rocío, os artistas que hoxe aquí nos acompañaron, comenzando por un grande tamén da música galega, da música da provincia, que é Pontevedrés, Roi Casal e a Coral Polifónica, os traballadores da Diputación, en especial os de Acción Comunitaria e, por suposto, o amplo tecido asociativo que hai aquí. Moi boa tarde a todos e a todas. Recoñezo que xa esquecín o número de actos que se levan feito en torno á Acción Comunitaria. Aquí estamos a falar de esas visitas que se comentaron aquí a asociacións, a traídas de auga, encontros, reunións na parte do Pazo provincial, sí, todas importantes,
é certo, pero esta especial. Primeiro, porque é a primeira vez da historia da Diputación que se celebra unha gala para poñer en valor todo o que é a comunidade das asociacións. Segundo, porque é a primeira vez que se xuntan nun único acto máis de 500 beneficiarios de axudas de acción comunitaria. E terceiro, porque constatamos dous feitos. A forza e a consistencia do movemento veciñal da provincia e o compromiso e apoio da nosa parte, pola nosa parte da Diputación, a vós. E aquí dúas partes, a Diputación e o tecido veciñal, están unidos por un nexo. Ese é o diputado Javier Tourís, o maior valedor do asociacionismo do movemento veciñal da provincia, que non hai día, non hai hora que me este chamando sobre a idea que ten, a visita que ten pendiente, todo o que quere poñer en marcha e logo que disfruta moitísimo cos encontros que estamos a levar do máis convivir, que levamos no que vai de ano, xuntando máis de 6.000 persoas en torno ao máis convivir, que onte mesmo estaban no Concello de Forcarei. Así que, Javier, parabéns polo teu traballo, parabéns pola túa implicación e parabéns por todos esos proxectos que tes na túa cabeza. De verdade, parabéns. Un aplauso. E hoxe, gracias ao apoio e ao compromiso da Diputación, o motor do movemento veciñal da provincia volve tirar con forza para manter unha provincia cohesionada, xusta e máis forte. Sodes vós, as asociacións veciñais, as que mantedes con actividade os centros sociais que hai espallados por todas as aldeas e as parroquias da provincia. Sodes vós, as asociacións veciñais, as que enchedes de vida e servizos alá onde as administracións non damos chegado. E si, sodes vós, os veciños e as veciñas, peza fundamental para afrontar un dos desafíos dos moitos que temos per este fundamental que ten que ver co reto demográfico. E aínda nos preguntamos, non acabamos de entender estes anos, últimos 8 anos antes de hacer o goberno, como o tecido asociativo pudo estar esquecido, marxinado, pero eso xa forma parte do pasado. Hoxe, a Diputación é a casa amiga do asociacionismo e da veciñanza. En 2 anos e medio pasamos de 0 a máis de 11 millóns de euros de apoio ao movimento veciñal. En 2 anos e medio pasamos de 0 a 3 plans específicos de axudas aos veciños que hoxe aquí xa coñecedes, pero que puxemos de manifesto. En 2 anos e medio pasamos de 0 a preto de 1.000 beneficiarios destas axudas. Ou dito de outra maneira, non é igual apoiar a ningún colectivo veciñal que achegar recursos para 402. Non é igual darlle as costas ás comunidades de auga que financiar a 409. Non é igual ignorar as necesidades das traídas a apoiar a regularización de 70. E non é o mesmo ter unha provincia que esquece os seus a outra que os pon no centro. Onte, hoxe e no futuro. E non nos conformamos. Xa estamos traballando de cara ao ano 2026 na parte orzamentaria. O punto de partida do ano 26, con respecto ao ano 25, vai supoñer, vades a ter a vosa disposición, un incremento dun 20% de fondos, de recursos, que logo, ao longo do ano, pois esperamos facer o que fixemos estes 2 últimos anos, que, con modificacións de crédito, pois ir incrementando e chegar aos 5 millóns que chegamos no ano 2025. Así que, queridas amigas e amigos, estes plans de apoio ao movimento veciñal non son ningún agasallo por parte da Diputación, senón son unha obriga e un exercicio de responsabilidade institucional e agradecemento. A resposta, deixo o labos. Eu despídome recoñecendo unha vez máis o voso esforzo fundamental para manter o equilibrio territorial, expresando o noso agradecemento pola labor que levades facendo todos estes anos, unha labor imprescindible para esta
fermosa provincia, manifestando o noso compromiso coa veciñanza e reafirmando a nosa vontade de seguir tendendo pontes co tecido social da nosa provincia. Gracias a vos, vivimos nunha provincia máis avanzada, máis participativa e máis cohesionada. Máis nada, moitas grazas. Boa tarde. Grazas. Moitísimas grazas por esas palabras tan bonitas e que saen do corazón, presidente. E grazas sempre por poñer sempre no centro aos veciños, ás comunidades, e que facer, colaborar e fomentar que sigamos camiñando xuntos e facendo máis grande esta provincia na que vivimos. E chegamos a un momento complicado a noite, Isa. Chegamos a un momento complicado. Bueno, agora ven o millor, me parece a min, Sí? Eu creo que ven o millor, así. Bueno, tengo que dicir que é un placer traballar con ela, porque me dixeron, Isi, va a estar con ela, levou a parte toda e xinlleu, ti o que queiras. Oye, unha gran profesional, traballar con ela, porque a mí solo un pouquiño por aquí, algunha bromiña, e non me fixo traballar casi nada. O gusto traballar contigo, moi grande, Isi. é moi grande a nosa Rocío, Grande ti, Isi, que ademais er da estrada, da nosa provincia. Somos dos que máis pedimos, Sí, sí, hai tes o alcalde que pide, el pide pa diante. Pero non podemos perder de vista que aquí os importantes sodes todos e cada un de vos que traballades polos vosos veciños, polas vosas comunidades e polas vosas asociacións. Este fortísimo aplauso para vos. Moitísimas grazas por vir e vamos a pedir que nos poñamos todos en pé para rematar. Rafa, Sara, estades por aí? Que veñan por aquí, que van a sacar ahora a foto maravillosa. Vamos a poñernos todos de pé, xa sei que son moi pesada, pero eu necesito levarme o recordo desta gran tarde celebrando o movemento veciñal e celebrando que vivimos na mellor provincia do mundo inteiro. Temos algo fora, creo, non? Fora temos algo tamén. Fora creo que hai algo, non marches que fora vai haber sorpresas, Non vos marchedes, xa bichedes que Raquel fixenos biscoito para todos. E unha cousa vos digo, viva a provincia de Pontevedra! Viva o movemento asociativo da provincia de Pontevedra! Viva! E viva! Viva sempre a primeira gala provincia comunitaria! Aí! Ahora sí, un fortísimo aplauso para esta foto de familia que nos levamos para o recordo en este auditorio abarrotado. Primeira gala. Para un momento. Eu non sei se podemos poñernos aquí que estamos a tapar as autoridades. Sí. Ai, Dios mío. Despois xa nos disculpades por isto. A ver ese aplauso, ese aplauso. Ai, amai. A ver arriba o aplauso. Pero un momento aí. A ver, teño... De que nos conocedes a nós? Da tele, non? Sí, bueno. Como se aplaude na tele? Apláudese así? No, apláudese así. Así que un aplauso da tele ahora, va. Vamos alá. Aparta que queda Ahora pouco. apartámonos. Bueno, mentras tanto, vou vos contando. Cando saiades, tedes un pincho que nos puxaron aquí, porque claro... Varios pinchos, que eu xorvin hai de todo. Os que estades arriba, non baixedes, porque arriba hai capacidade para cear 400 persoas. E os daqui de abaixo, se abaixo se nos queda corto, podemos subir para arriba, vale? 400 persoas que caben arriba ceando. E o máis importante, que cada asociación leve o seu cartel. Ainda que estedes arriba, non pasa nada, porque ao baixar van estar aquí os compañeiros e compañeras da Deputación preparados cos vosos carteles. Nada máis, moitísimas grazas, que siga crecendo a provincia de Pontevedra e gracias a todos vos. Gracias a todos. E mirade pola parroquiña por todo, vale? E levarse ben os veciños sempre. Bo proveito. Gracias.